Bueno, boas tardes a todas e a todos. Moitas gracias por acompañarnos hoxe. Este é un acto que ten que ver moito coa nosa identidade como veciñas e veciños de Zas. Hoxe presentamos o libro Toponimia de Zas, unha obra de Xosé María Lema Suárez, que vai poñer negro sobre blanco algo que usamos todos os días. Casas en decatarnos, os nomes dos lugares que habitamos, que percorremos e que forman parte da nosa memoria colectiva. A toponimia non só son palabras dun mapa, son historias, son usos tradicionais da terra, son referencias á paisaxe, ás persoas, aos oficios e mesmo aos conflitos e ás crenzas de outros tempos. E por iso, este libro non é só unha obra de consulta, senón tamén un auténtico exercicio de conservación do patrimonio inmaterial do noso concello. Este acto insírese, ademais, na liña de traballo que o concello ven desenvolvendo desde fai anos, apostando pola cultura, pola investigación e pola edición de libros que nos axudan a coñecer mellor quen somos e de onde vimos. Un compromiso firme coa lingua galega, coa memoria e co territorio. Hai uns meses estábamos aquí tamén para a presentación de outro libro, o dedicado ao grupo de teatro Vadios. En ese momento anunciábamos que había unha nova publicación en camiño. Pois ben, ese libro é o que hoxe presentamos. Con Toponimia de Zas, xa son 6 os libros editados ou apoiados polo Concello de Zas nos últimos anos, entre colaboracións e edicións propias, consolidando un proxecto cultural serio e continuado no tempo. Hoxe contamos, ademais do propio autor, Xosé María, coa presenza de persoas que son un referente no estudo da lingua e da onomástica galega, e que nos axudarán a contextualizar e a valorar a importancia desta obra. En primeiro lugar, terá a palabra Antón Santamarina, membro da Real Academia Galega. Desde finais dos anos 70 participou activamente na recuperación e normalización dos nomes de lugar, exercendo como secretario da Comisión de Toponimia e formando parte do Seminario de Nomástica da Real Academia Galega, que coordina desde 2019, se non me equivoco. O seu traballo foi clave na restitución da toponimia galega e na elaboración do nomenclátor de Galicia. Despois, a continuación, tomará a palabra Ana Boulló, académica de número da Real Academia Galega desde finais do 2021 e desenvolve nela un labor clave como membro do Seminario de Nomástica. É unha das principais especialistas en onomástica galega, con especial atención á toponimia, ámbito no que participa activamente na revisión do nomenclátor de Galicia. Coordina e colabora en proxectos estratégicos da Real Academia Galega, vencellados os nomes propios, apelidos e topónimos, fundamentais para a normalización lingüística. E sen máis, todos os palabras. Boa tarde a todos, non sei se se ora, pero que se va. A Academia, a través do seu seminario de nomástica, ven publicando na colección terranomeada a toponimia de concellos galegos. Levamos, ata o momento, 13 concellos. Espero que non sexa mal número para eso. Se seguimos este ritmo, pois pode que os 313 concellos teñen o seu libro de toponimia dentro de 100 anos aproximadamente. É normal que hai un crego de Lugo que hoxe morreu, que se chamaba Nicandro Ares, que fixo toda a diocese de Lugo, e iso xa está máis ou menos feito. Bueno, pois o de Zas é da autoría de Xosé María Lema, que é de todo coñecido aquí. Soneires de Bomiro, é doutor en Historia por a Universidade de Santiago, ten unha tese de doutoramento sobre a arte religiosa na terra de Soneira, e ten outros traballos sobre aspectos históricos e etnográficos desta terra. Poden ver algúns deles na bibliografía do libro, que lle van agasallar despois. E ademais tamén autor dunha obra literaria que está relacionada con esta terra, que é a Costa do Sulpor, que moitos seguramente presentes leron. Entre as moitas actividades ás que se dedica como estudoso está a onomástica. En este aspecto son moi relevantes, creo que pioneiros, os estudos que dedicou a onomástica persoal, precisamente tamén deste territorio. Leva feito moito traballo de arquivo e tamén de análise de como a Igrexa e a Administración Civil deturparon os nomes e os apelidos
patrimoniais, cambiando o Xan por Juan, ou os Seixas por Seixas, ou o Outeiro por Otero. As súas contribucións neste sentido son un capítulo moi importante da historia da nosa social da nosa lingua. En este libro métese na outra onomástica, a referente ás etimoloxías dos nomes de lugar. Neste campo é ben sabido que hai moitos topónimos que falan porque se corresponden con palabras do vocabulario común. Non fai falta ser filólogo para saber por que razón se chama un lugar Veiga, ou Castro, ou Outeiro, ou Casas Novas, ou Vedreiras, ainda que ás veces a etimoloxía destas palabras teñamos que buscarlas a un dicionario etimológico. Do galego, do castelán tamén, son palabras cognatas. Pero hai moitos topónimos que son mudos, que non falan, foron transparentes, cando as persoas que deron de chamarlle un lugar dunha maneira, pero acabaron escurecéndose. Pero a lingua que falaban aquelas persoas xa non existe ou mudou tanto que o significado original xa quedou totalmente opaco. É sabido que nós falamos unha lingua que deriva do latín, que a transformación que sufriu o latín converteuse en galego, e coñecemos ben a lingua nai, coñecemos o resultado actual e coñecemos tamén a gramática histórica do galego, por lo tanto sabemos as leis que gobernan, digamos, como funciona a nosa gramática. Nós non temos de momento un dicionario etimolóxico como hai para o castelán ou como hai para o portugués, pero en calquera caso a maioría dos sétimos do noso vocabulario son coñecidos porque proceden do latín. Tamén, por lo tanto, moitos topónimos sabemos a orixe e sabemos de onde ven, por exemplo, a palabra codese, e por lo tanto sabemos tamén onde ven a palabra codesivo. Pero antes do latín aquí faláronse linguas e os falantes desas linguas tiñan nomes para certas plantas e para certas cousas que se daban por aquí e tamén para os ríos e para os montes. É ben sabido que, aínda que as linguas desaparecen, quedan sempre restos delas, tanto no vocabulario común como na toponimia. Cando os europeos conquistaron América, aproveitaron non aproveitaron sistemáticamente os nomes que había, pero aínda que bautizaron algúns con nomes europeos como Nova York ou Córdoba ou Toledo, aproveitaron moitos nomes dos indios, como o Mississippi, Chicago, Coyoacán, Guatemala, Haití, Perú, exactamente igual, pasou aquí cos nomes das linguas que se falaron cando chegaron os romanos. O malo é que aquí só sabemos que antes do latín se falaba un dialecto celta, do que non queda nada, a non ser nomes propios de deuses, en inscripcións, ou nomes de persoas, ou algún nome de lugar. Podría que falarse dos dialectos do celta, ou dos celtas, seguramente cronolóxicamente, dous celtas cronolóxicamente distintos, porque nos quedan topónimos que empezan por P, como é Parga, ou como é Páramo, e topónimos que non teñen P inicial, que é unha das divisións que hai, como é o caso de Ledesma, que ven de Platísama, unha partida moi chá, moi amplia. Parece que hai en fin, debaixo dos celtas non sabemos que é o que había, pero aquí houve xente desde o paleolítico, hai humanos, hai miles de anos, varios miles de anos. Parece que hai un estrato indoeuropeo que desde que un filólogo alemán chamado Krahe comezou a escribir textos sobre hidronimia europea, se doita chamar paleoeuropeo, un dialecto indoeuropeo anterior ao celta. E hai restos desa camada. Non se sabe moi ben onde estaban os indoeuropeos originarios, parece que estaban por as chairas de Ucraína, pero, en fin, o caso é que se expandiron por toda Europa, falanse as linguas indoeuropeas desde a India ata Irlanda e desde Grecia ata Islandia. Así que a través destas linguas variadas puidose reconstruir o idioma ese original e puidose reconstruir tamén moito do vocabulario que usaban. Hai
no século XIX os lingüistas alemáns chegaron incluso a escribir nese hipotético idioma unha fábula, a fábula do cordeiro e do lobo ben coñecida que é Sopo, non? Ben, pois, estas gramáticas dos filólogos alemáns, este dicionario, hai un filólogo checo que se chama Julius Pokorny, ás veces lema no seu estudo, pois ya temos máis ou menos ben coñecido como era a gramática do indoeuropeo e como era o léxico do indoeuropeo. E por debaixo dese estrato non sabemos que é o que había, pero seguro que houve. Nos libros de onomástica, cando eu era rapaz e estudaba na facultade, pois falábase dun substrato que chamaban Mediterráneo, porque hai palabras aquí en España, en Galicia, particularmente tamén, que aparecen en outras zonas que non son indoeuropeas, que aparecen en outras zonas de Europa, esparcidas por Italia, por Grecia, por os países eslavos, etc. Seguramente que o vasco é un residuo daquelas linguas que non eran europeas e que ainda se sigue falando hoxe. Bueno, no noso vocabulario tamén na onomástica o estrato latino tamén se nutriu de palabras que proceden das linguas que se superpuxeron despois ao latín. O romance que daquela se falaba, que o meu xa non era latín, que era un latín xa moi vulgar, como é o caso do suevo ou do gótico, en menor medida do árabe tamén. Hai algún topónimo que se chama abezquita, que é clarísimo o arabismo, non? E no caso dos xermanismos quedan poucos topónimos que procedan do vocabulario común. Un dos casos é sala, a palabra sa, que se supón que ven de sala, como salas que hai en Burgos. Son, en cambio, moi abundantes os que derivan de nomes de persoa. Un século despois da chegada dos árabes, os cristiáns sentíanse orgullosos da súa orixe goda e puxéronse de moda os nomes xermánicos, os nomes godos, como Froilán, como Rudesindo, como Rodrigo. E moitos destes nomes acabaron converténdose en topónimos cando pasaron a ser determinantes de sustantivos como vila ou vilar ou cosas así. Así, unha vila Rudesindi acabou converténdose en Vila Rosende e despois en Rosende só, e son numerosísimos no nomenclator galego estes nomes xermánicos. Varios deles están neste libro explicados por Lema. E sobre todo isto é sobre que trata o libro, tanto sobre os topónimos que falan como os que son opacos. Moitos dos opacos sacos á luz con argumentos que cumpren os requisitos dunha etimoloxía, ou seja, que se justifican coa conformidade das leis fonéticas do noso idioma e, ademais, que cumpren os requisitos da congruencia semántica, é dicir, que se justifican ben pola motivación, é dicir, que acadan ben co exigido, ademais, tamén polo sentido común. Pode verse isto, por exemplo, en entradas do libro de Lema como Bau da Osa ou Pau do Sal ou Bau do Salas. E en moitos dos topónimos opacos é esencial coñecer testemunhas antigas. Afortunadamente agora contamos con moitas edicións de textos medievais, latinos e romances, nos que se refere moita toponimia, das formas que se usaban ás veces desde o século VI para saber como se chamaba un lugar hai 1000 anos pode esclarecernos o étimo verdadeiro dun topónimo. É o que pasa coa palabra zas, para o que se villa propoñendo o étimo xermánico Salas, como Salas de Burgos, pero que a documentación antiga do século XIII desmente, porque o que se registra nos textos é Saz, que se explica por unha palabra latina que é Salique, que é o nome do salgueiro en latín. Evidentemente, Lema bate ás veces con algúns topónimos que son de orixe oscura, se cadra porque ven de alguna das linguas ou estratos antigos de que falei, e incluso ás veces do latín tamén, porque os topónimos sofren máis desgaste do que as palabras do vocabulario común. En este caso, prudentemente, aventura unha hipótese ou ás veces varias hipóteses. Cando hai que achegar varias, só unha delas é a boa, ou ao mellor ninguna delas. En estes casos, o etimólogo ten dúas opcións, ou mandar o topónimo ao peixón dos
nomes de orixe descoñecida ou non dicir nada, ou aventurar unha hipótese. Quen lea o libro agradece que lle suxiren alguna pista, sempre que se diga que só é unha hipótese e que se argumenta sobre verosimilitude delas, non? Despois faremos caso ou non. Ben, pois o libro de Lema, a diferencia dos outros libros, ademais da colección, ten un valor engadido, porque dá para a maioría dos lugares a que se refire un topónimo informacións de carácter arqueolóxico, histórico, demográfico ou etnográfico. En este sentido son moi importantes as informacións que extrae, por exemplo, da documentación dos moscos e de outros. E nada, animos que lean o libro porque entenderán mellor o que é Zas a súa cultura, bueno, a súa lingua. Non teño máis que contar. Ben, boas tardes. Oixe, sí? Como acaba de decir Antón Santamarina, este libro forma parte dunha colección que leva 13 números que constitúe unha edición impulsada pola Asociación Galega de Onomástica, da que Xosé María Lema é membro tamén desde os seus inicios, e coa Real Academia Galega. Son 13 números, están estudados a golada, trabada, begonterrada, de estrada, non os vou ler todos. Pero todos eles sí se caracterizan polas mesmas características, porque teñen unha estrutura común que está baseada nun estudo profundo do topónimo. Antón acaba de explicar un pouco cales son os distintos estratos lingüísticos do galego ao longo da historia. Para estudar de onde ven un topónimo é necesario coñecer moi ben a historia da lingua, toda a evolución fonética que atravesa. É necesario tamén coñecer a documentación, todos os textos que temos desde as épocas máis recuadas ata agora. É necesario tamén coñecer a xeografía, o lugar onde está o topónimo radicado, para ver si ese nome que ten se adecúa ou non ao seu nome. Tamén é interesante ver si ese topónimo deu lugar a apelidos, porque esa é outra das proxeccións que ten a nosa toponimia. Aquí en Zas hai varios apelidos que son que proceden de topónimos. O apelido Espasandín, que ven de Santa Comba, o apelido Rial, que ven do Rial de Zas, Lema, do cal Xosé María Lema coñece moi ben a súa historia, que ven de Verdoias ou de Carballo, Caamaño, que ven do Porto do Son, Castiñeira, Souto. Quero dicir, os nosos topónimos non só son valiosos en canto son mostra de como os nosos devanceiros viron esa porción do territorio e como a nomearon por teren unha característica específica que os facía únicos, senón tamén porque acaban en moitos casos dándolle o nome ás persoas. Os apelidos toponímicos que nós temos agora son continuidade deses, non? Este libro, aparte de ser unha coedición, impulsado pola Real Academia Galega e pola Asociación Galega de Onomástica, é tamén coeditado polo Concello de Zas, e é unha mostra de como os concellos se poden implicar no estudo da identidade que supón o estudo da toponimia, porque os topónimos supoñen un vínculo das persoas que viven neles e teñen un valor emocional tamén moi importante. Aquí achegámonos, o autor, Xosé María Lema, achégase dunha maneira científica
moi rigurosa o significado deses topónimos, que, como se foi explicando, non é moitas veces fácil de saber, e que ás veces presentan, pois, digamos, trampas etimolóxicas, non? Comentaba Antón o caso de Zas, que non ven de Sas, sino que ven de Saz. Bueno, os meus eses, ao mellor, non reproducen moi ben o valor dos asimilantes. Ou o caso de Brandomil, que parece un topónimo xermánico por excelencia, porque os topónimos que acaban por mil e por mir veñen casi sempre topónimos xermánicos que acababan en miri, neste caso non, como quizáis explique el despois, non? En definitiva, creo que este é un avance moi significativo para o estudo da onomástica. Aquí achegaredes vos a un estudo moi riguroso que contribúe non só ao coñecemento, senón tamén os sinais de identidade que ten Zas como pobo e Galicia tamén. Bueno, seguidamente pido a Evaristo Domínguez que suba, xa que será ele o encargado de presentar o autor da obra, a Xosé María Lema Suárez, co que ademais comparte unha longa trayectoria de colaboración, entre outros traballos, cito o libro Zas polo miúdo, editado polo Concello de Zas. Antes de comenzar, quixera dar esas grazas a todos os presentes por estar aquí, aos membros da Real Academia que me precederon, o señor Carlos está aquí ao meu lado, e tamén a Xosé María por permitirme estar aquí acompañando. Seguro que todo o mundo coñece xa a súa Xosé María, pero aí me permitir que me demos poucas pinceladas da súa trayectoria vital. Vaya por diante que todo o que se pode decir vai ser escaso, atendendo aos seus merecementos. Catedrático de Xeografía e Historia de ensino secundario desde 1992. Exerceu a docencia nos institutos Fernando Blanco Lecé, Marqués de Suárez de Ferrol, Antonio Saladiaga de Estrada, ata a súa xubilación. Foi tamén profesor asociado do Departamento de Historia e de Arte da Universidade de Santiago, busco de 1992. Igualmente, exerceu como profesor colaborador do ILGA e da Dirección Xeral de Política Lingüística nos primeiros cursos de lingua galega para a reciclarse de profesores de EGB de 1977 a 1985 e así mesmo colaborou co Seminario de Didáctica da Historia do ICE da Universidade de Santiago. Impartiu cursos de lingua, historia e historia da arte galega na cátedra de Alfonso Rodríguez Castelao da Universidade de Buenos Aires entre os anos 96 e 98. Participou como relator en congresos de historia, lingüística, onomástica convocados polo Museo do Pobo Galego, o Consello da Cultura Galega, o Instituto da Lingua Galega, ou celebrado nas universidades de Treveris, Nova York, Oxford, La Habana, Barcelona. Coordinou o primeiro e segundo simposio de Historia da Costa da Morte e foi convocado no Comité Científico Quinto Congreso Internacional da Asociación Xaponés. Igualmente coordinou a catalogación do patrimonio etnográfico mobiliario da Costa da Morte, colaborou, ademais, no proxecto de conservación e normalización sociocultural do patrimonio marítimo da Costa da Morte. Doutor en Historia da Arte con premio extraordinario do doutoramento da Universidade de Santiago pola súa técnica religiosa na Terra de Soleira, e no entón foi a primeira tese redactada e defendida integramente en lingua galega, dentro da especialidade de arte. Recebeu a primeira vez os premios o Perón de Ouro de Etnografía, o Antonio Saladiaga de Investigación, o Raimundo Portela de Artículos Periodísticos, e o premio Carón que lle entregaron o ano pasado en Palos de Rei. Unha correspondente da Real Academia Galega e numerario do Museo do Pobo Galego. Tamén pertenece á Asociación Galega de Onomástica, á Asociación de Escritores en Lingua Galega, aquí vai todo ver primeiro, a Asociación de Traductores Galegos, a Asociación Internacional de Estudos Galegos, a Nova Escola Galega, membro do Seminario de Onomástica, foi un dos socios fundadores e o presidente do Seminario de Estudos Comarcais da Costa da Morte, SEMESCOM. Na presentación do outro libro, onde estábamos os dous, alguén dixo, todos son necesarios, pero hai persoas que son imprescindibles.
Pois ben, Xosé María é unha desas persoas insustituíbles polo rigor do seu traballo, a seriedade dos seus estudos, o coñecemento e a divulgación dos máis diversos contidos, e especialmente porque nos toca os referidos a esta zona da Costa da Morte. O seu labor abarca os campos máis diversos: arte religiosa, megalitismo, cruceiros, hórreos, onomástica, lexicografía, investigación histórica, pazos, faros, defensa da lingua, novelista, fútbol modesto e iconografía xacobea. Para mí, Xosé María podría compararse sin desmerecer cos humanistas do Renacemento. Como xa se dice, as súas publicacións son incontables, e de temática moi diversa. Indicaremos só, e ainda así nos imos deixar algunhas, as centradas na Costa da Morte e na terra da Soneira, porque citar a todas faría ser interminable. Destacaríamos Mamiro, o noso hábitat rural galego, a arte religiosa na terra da Soneira, os mellores pazos da Costa da Morte, a Tansa Muñoz do Mosquetín, Costa do Solpor, unha novela que chegou a ser finalista do Premio Xerais e Premio da Crítica, e participou en as consultas colectivas como Historia do Club Deportivo Valle, con Alfonso Villar, Contos de Enrique Cabalta Pozo con Xosé Manuel Varela, o Castelo de Unión con Moscos Ventamiro con Roberto Monzo, a arquitectura megalítica da Costa da Morte con Manuel Suárez, os faros da Costa da Morte con Manuel Villar, a feira de baile do mercado máis antigo da terra de Soleira con Xosé María Rey, o grado de Antico Fisterrán con Cabazos e Cabaceiras da Costa da Morte da Banca con Carlos Fernández, iconografía xacobea da Igrexa a Costa da Morte con Valonte, os cruceiros máis sobranceiros da Costa da Morte con Xosé María Varela da Costa, depois tamén o estudo da historia do Club da Costa con Xosé María Rey, e quixera chamar a atención sobre outros tres que me citei, porque creo que son merecedores dun pequeno comentario. A terra de Soneira no corazón da Costa da Morte, obra compartida con outros 4 autores da orixe soneira, e que se tentou facer unha guía exhaustiva desta comarca, abarcando máis diversos aspectos da mesma. O Río do Porto, o Río Grande da terra de Soneira, os mesmos autores, e co que, ademais de facer un estudo detallado do río e o seu aproveitamento pasado e presente, pretendíase recuperar o seu nome histórico do Río do Porto, tal como se foi nomeado por Cornide, Fontán ou Otero Pedraio, entre outros eruditos, e que se cambiou polo de Grande a metade do século XX. O Semesmón ten producido un documental que vai a ser presentado en datas próximas uns 32 minutos sobre este mesmo río, a intención da recuperación do seu nome tradicional. Por último, Zas polo Viudo, con Evaristo Domingo, no que se fai un estudo detallado das parroquias deste concello de Zas, no que xa vai un adianto da toponimia de todos e cada un dos seus núcleos de poboación. No libro da onomástica, a toponimia publicou Onomástica Histórica da Parroquia Galega, Perdoias, de Santa Xía a Santa Xía de Roma, topónimos con historia do Camiño de Santiago, o autor do dicionario dos nomes galegos e guía dos nomes galegos. E o que se vai presentar hoxe aquí, toponimia de Zas. Publicación auspiciada pola Asociación Galega de Onomástica, o Seminario de Onomástica dependente da Real Academia Galega, con a apoio da Depuración da Codilla do Concello de Zas, dentro da colección Galicia Nomeada. Trátase dun detallado e inxeto traballo de investigación sobre as orixes etimolóxicas de 127 lugares e máis de 20 espacios geográficos de interese, varios deles únicos en Galicia. Nas súas páxinas, un decátase da profundidade das súas pescudas e do espectacular resultado onde non só se dan as orixes toponímicas, senón que contén abundantísima información histórica das mesmas, da que é un coñecedor. A veces penso que habría que pensar tanto por parte do tecido asociativo como das institucións en facerlle unha merecida homenaxe, da que é un sólido acreedor, e mesmo, incluso, porque non, mesmo un monumento. Só me quero dar os meus parabéns a Xosé María polo resultado do seu esforzo. Deixámoslle que nos fale da súa nova publicación, porque que é mellor que él para falarnos da súa nova criatura. Moitas gracias a todos. Hola, funciona, sí. Creo que se va a ter unha conferencia aquí entre Antón e Ana e o Revalisto que eu dixenlle que ese cortiño que uso un pilón, porque xa teño zona merecida de extenderme, a ver se que quedamos 40 minutos, pero bueno, a ver.
antes de nada, pois agradecer as palabras de tanto Antón, un dos próceres da filoloxía románica, conocido en toda Europa, que tamén é conhecido por a súa colaboración musical con, tamén sabe tocar zafona e todo máis, con Dorothea Sugar, a da canción popular galego, a suiza esta que volveu a ser famosa o ano pasado polo dedicarlle o Días Cantareiras, non? Ademais, creo que estudiares con Ana María Platas Tarreta, non? Que era de aquí. Moitos que conocedes a Ana de Platas, a filla do mestre Platas, irmán tamén do abogado Antonio Platas. Moitas grazas polas súas palabras. Tamén Ana, compañeira do Seminario Onomástica, secretaria da Academia Galega, na actualidade, da Porra do Carmeñal, Antón e da Lata Fonsagrada, ali ao lado de Asturias. Grazas a Evaristo por esta... Eu creo que te pasaches unha lego, porque pensei que iba a resumir así 4 cousas, pero casi contas a miña o meu currículo completo. Bueno, moitas gracias. Aí o cariño que meteste, pois este zapo lo envío xuntos, tamén a Terra de Soneiro, Corazón de Costa da Morte, con outros soneiráns como Xan Fernández que anda por aí, como José María Reilemo, meu sobrinho que anda por aí, con Moncho Gándara, e tamén o Río do Porto, o Río Grande, a Terra de Soneira, que queremos reivindicar pois que se volva a poñer o Río do Porto, como xa os mellores xeógrafos lle chamaron así, como Cornide en 1764, Domingo Fontán en 1823-34 e Otero Pedrallo, que se cumple ahora os 100 anos da súa aquí de Galicia. A ver, creo, os agradecementos xa van, os demais xa van na página 25, xa non digo nada, está por aquí algún con Fernando Cabeza, que tivo a delicadeza de revisar metal a primeira revisión, e outros máis. Incluso van recordos para xente que non está connosco. Por exemplo, para mí o recordado Don Fidel Fernández Bello, o cura, o párroco do Allo de San Clemento, que era unha persoa moi metida na cultura, moi interesada. E tamén o noso recordado dos seminarios todos comarcais, que aquí tamén varios membros, que agradezo que estean. Algúns veñen desde Santiago, de Ferrol, de Vimianzo tamén veñen, a pesar. Bueno, ben, pois así que tamén Roberto Mouza Lavandeira era este membro que faleceu con 50 anos e uns anos, José López Juan López Bermúdez, porque eu recollí de copias que el fixo de xente de Altamira en 1592, que todos son fiables. É o sogro da vosa compañeira na academia, Mariela Alexandra. Era, claro, xa morreu hai tempo, pero era un deses eruditos. Ben, tamén o Concello de Zas por implicarse na publicación deste libro, porque na colección que dixeron aí, 13 exemplares, só o de Antas do Ulla e este de Zas está patrocinado tamén por un concello. E mirade que pasaron por aí concellos tan importantes como Ribeira Estrada, con miles de habitantes. Un concello como este, de 4.300 habitantes, é verdade que cada vez perdemos máis habitantes. Aquí, pois, implícase claramente na publicación de varios libros. O ano pasado publicaron o de Badios, 40 anos do grupo de teatro aficionado. Badios, un antropónimo, mira como recolleron aquí, un posible antropónimo que sea étimo de Baio, pois saberemos. Pois tamén se implicaron, non? Implicou o Concello, tamén a miña felicitación, tamén outros actos que non íamos entrar agora. Entón, empezo con a frase que lle gusta moito a Ana, que a toponimia non é unha ciencia exacta. Unha ciencia exacta porque o que
ao mellor se afirma este ano, agora mesmo, para o ano que ven aparece outro investigador que descubre un documento deses medievais, Ana é un especialista na toponimia, na onomástica medieval, que bota abaixo, pasou con Zaz, despois falaremos deso. Pero imos empezar xa, a ver se apuro o máximo posible, e non canso... Bueno, isto era que tamén se pode ver, bueno, se levades o de papel ou papel, pero tamén se pode ver de modo virtual na página da Academia, mesmo as fotos que aparecen aí, pois van en color no virtual. Pois agora dentro xa pasamos, bueno, a ver, aí foi dando para atrás. Sí. Bueno, ten esas páxinas, 54 ilustracións, a verdade é que é un libro que leva, creo que non hai ningún libro que teña tantas ilustracións, eu agradezo, porque as ilustracións ilustran moito, nunca mellor dito, non? E ben, en color na versión virtual, incluso hai un antropónimo do século XIII, que falaremos despois, dona Leonor González de Saz, e na página 17, porque iso tamén hai que meterse no vocabulario, no léxico, hai a explicación de algúns termos relacionados coa toponimia, como pode ser antropónimo, cognome, que en latino viña sendo o segundo apelido, étimo, fitotopónimo, relacionado cos vegetais, axeotopónimo, falaremos deles, hidrotopónimo coa auga, rexesto, ben certo resume, seseo e geada. Geada é un exemplo, é que aquí temos o meu lugar, do outro lado do río, a Piroja, que dicimos todos con geada, pero hai que escribirlo con G. Non é un piroxa, como inventaron alumnos, é un Piroja con geada, do mesmo xeito que dicimos Galicia e non escribimos con J, Galicia. Ben, é un exemplo de geada. Ben, das parroquias, 115 lugares, 117 en total, porque Brandoñas e Muiño non responden a ningún lugar. Son nomes de parroquias, pero os dous lugares non existen. 8 desaparecidos. Te metí en Fonduras, mellor dito, en coller 8 desaparecidos. Entre eles 4 de Brandoñas, que en 1976 foron asolagados polo encoro da Ferventa, de Benofixen, ou porque hai que facelas, dous de San Crevento, que tamén desapareceron, dous por outras causas, e dous en Loroño tamén por outras causas. Mais 20 espazos geográficos que considerei de interese, como son ese Pico ou Pico de Meda. Deixamos os dous porque Pico tiene os vellos, como di Evaristo, que dali cerca do Sisto de Gándara, e os novos a Pico. Pedra Vixía, que queda aquí cerca de Baio, o río do Porto, que xa falamos, Serra de Santiago, de por que se chama Serra de Santiago, Soneira, que ven sendo a comarca, que agora resulta que é o presidente de Galicia que quere eliminar as comarcas, desde logo, aquí o que queren eliminar todo o que nos identifique. Xalles, etc. En total, 145 entradas toponímicas. Modificáronse, en espera de que se aprobe a Xunta, ou sea, modificámolas no laboratorio que dirixe Antón, é dicir, o seminario onomástica onde nos reunimos para si as reclamacións que fai a xente ou para buscar o topónimo que é auténticamente galego. Pois para Zas modificamos os seguintes en espera de que despois, cando se reúna o Consello de Xunta, os aprobe, non? Por exemplo, os Muiños do Allo, que antes eran os Muiños, en Brandomil a cada banda, antes ia todo xunto, pero cada banda hai que explicarlo, vende aquela banda, pero non íbamos poñernos agora. Entendeuse que a xente entendeu que era o artigo, pasa igual que o Grove, que debía ser todo xunto, en cambio vai por separado, non? En Loroño, Beizana, antes Baizana, algúns sorprenderalles, pero a documentación tiese. As Cedreiras colocamos o H, Santo Adrián do Castro. Este é moi importante porque se comprobou que a contracción do xa viña desde o século XVI, XVII, XVIII.
E o Moinho, facendo caso a unha asociación, que o mellor é aquí xente, a Pita Cega, que poñían aquí en Moinho decímolo sin artigo. Pois, comprobámoslo, telefoneouse, foise por ali, e quitouse o artigo. Ás veces ponse, a que veces quítase. Por lo tanto, é fonte espiño. Lugares novos para o nomenclator. Tamén se comprobou de que estaban habitados. Por exemplo, o Regueiro do Allo. O Regueiro do Allo que ven sendo o único lugar de todo o concello que medran habitantes. E vos sabedes por qué? Porque está aí ao lado do Allo e sobre todo porque ten o Parque Empresarial do Allo. Por lo tanto, eses habitantes que se viñan aplicando aos muiños do Allo, que agora non vive ninguén nos muiños do Allo, en cambio son do Regueiro do Allo. Aprobouse tamén se comprobou, non sei se vos telefonearon a vos tamén, creo que vos telefonearon ao Concello, bueno, comprobouse de que estaban habitados. O límite está o Regueiro do Allo, ese é o límite do pequeno regueiriño, desde o século XVII, é a fronteira entre o Concello, perdón, entre o Parroquia do Allo e de Baio. As pedrisqueiras en Baio, tamén algúns son nadalles, outros non, pero o certo que aparece na documentación. O reguengo, pronunciado regengo, un caso de geada, en Lamas, tamén se comprobou que existía, os regos e as seixas en San Clemento de Pazos, a costa abaixo e a costa de arriba, que na parroquia de Zas, un deles compartido con mira, a Medoña, a Parrocha, o Peón, Santo Adrián do Castro. Medoña, un nome moi, desde logo que revela a existencia dun dono megalítico, a Mama, e a Mama de San Martiño de Meanos tamén, que non tamén está habitado. Ben, topónimos con información extensa, a veces supoño que me pasei porque teñome dito que se ser breve, pero aproveitei para poñer toda a documentación que máis ou menos barallei, non? Por lo tanto, quizáis algúns lle sonen, porque levan varias páxinas, que estes lugares históricamente moi importantes, ou non, ainda que sean menos historia, por exemplo, Allo, pero Andrealla tamén. O Andrealla é un topónimo que estivemos aí, dalle que dalle, non demos ainda de onde procedía, un misterio. Bueno, vai, lógicamente, Brandomil, Brandoña, San Clemente de Pazos, San Martiño de Meanos, Santa Xía de Roma, Santo Adrián do Castro e o propio Zas. Vedes que hai 4 topónimos que se enumeran polo patrón, pero que son o que se chaman axiotopónimos, porque pois son nomeados así. Eu vou a San Clemente, non dis vou a Pazos, que ademais Pazos en San Clemente non existe, non sei que lle puseron por aí. Bueno, dos axiotopónimos seguramente falaremos se dá tempo. O Pico de Meda tamén, Río do Porto, Soleira Xallas, xa falamos que isto tamén. Ben, este é o mapa que tendes ao final, procurouse poñer os lugares, bueno, foi comprobado por Evaristo e por outros, espero que estean ben. E imos entrar nos posibles sétimos, no que nos dé a tempo, se non chegamos aquí a madrugada, das 6 cabeceiras de parroquia. A ver así en esquema. Vou apurar no posible. E tamén as primeiras atestacións históricas. Imos por orden alfabética, por exemplo, Vallo. A primeira atestación histórica é... A ver, onde está aquí o punteiro? É en 1489. O Castelo Bicudo do Allo e o Castelo Pequeno do Allo. Pero non eran as torres. Eran os montes. Pensabedes que estes son os castelos, un do Allo pequeno, grande, etc., hasta o Castelo Curí. Porque as torres, esta foi a primitiva torre, é de finais do 15, principio do 16, contemporáneo do Hospital Real de Santiago, é dicir, do Estado dos Reis Católicos, e isto vai máis ben por fora. Resulta que esta torre, que parece idéntica, e desde logo é ecléctica, prácticamente copiada, resulta que se construiu 170 anos despois, en 1669-1685, cando os donos dos Riobó e o corpo central tamén se sentiron fortes económicamente. Pero antes era a Torre Vella, Torre Vieja, decían nos documentos en castelán
da época. Bueno, imos pasar. Hipóteses da etimoloxía do allo. Pois dúas fundamentais, hai máis, pero dúas fundamentais poden vir da planta, allo, do latín allium, e a cebola. Esta é a popular, a que triunfou, porque o pobo creou o topónimo replicante, a cebola. Pero non hai nin un allo xigante, nin unha cebola xigante aí. Seguramente ven do latín angulum. Ángulo, meandro un río, deu anllo en galego, despois ao final allo, confróntase co río Anllóns, que ten a mesma orixe, só que en plural. Este sería o primeiro meandro, o ángulo do río do Porto, río dos Ístinos chamado por aquí, cando entra a parroquia do Allo. Este é o cotón do muiño que é de Lamas, e aquí estaría a cebola, de abaixo. Pero non sería o único ángulo, vedes que hai varios. Este sería o que acabo de sinalar, sea o río, ven por aquí, leva a dirección sur-norte e de repente torce na dirección leste-oeste e chega aos muiños e depois torce a esquerda na dirección norte-sur, chega ao regueiro do Allo, este sinala a fronteira entre o Allo e Baio, e sigue así. Hai varios ángulos, non só un. Posiblemente, sempre estamos na posibilidade, non sabemos certamente se procedieres, pero desde logo da planta non procede, eso seguro. Ben, decía que outros lugares, a cebola, o Pombal, porque hai en Pombal, ali, feito deses anos, casas novas regaladas, os muiños do Allo, todos creados, eso sí que está comprobado, co libro este de Sánchez, José Ángel Sánchez, que fixo un gran libro, un monográfico sobre as torres do Allo. Está comprobado que foron lugares creados polo Riobó. O Riobó, pois, conservaron un apelido desde o século XV hasta o século XXI. Foron os eternos donos do Allo. Foron criados para os seus colonos do Couto, pero foi o pobo que lles dou nome, A cebola xa dixemos que era un replicante do Allo, o Pombal, porque en Pombal, casas novas regalados, os muiños do Allo, e facemos fincapé en Murillo, o máis antigo, este do século XIV, que non pertenceu ao Riobó. Eso descubrimos porque non aparece nunca na documentación. Murillo era independente. O Xerne, que posiblemente sea do século X, pero foi incorporado ao Allo, isto roubaron a Lamas, no século XIX. Tendes que, os de Lamas tendes que recalmarlo outra vez, por aí. Bueno, vou entender un pouco porque algúns xa o conocedes. Esta copla recolleu no Curo de Fruime, que queda lá en Barbanza, Diego Cernadas, contra Antonio Riobó Seixo. Antonio Riobó era irmán do dono das Torres do Allo en aquel momento, en 1750. Pois tiveron unha trifulca entre eles e aí o do Diego Cernadas, que foi un dos que escribiu por intención en galego no século XVIII, dedicoulle esta copla que ele dixo que recollera da xente. Bueno, a copla. Despois fixeron unha clase. Hai do Allo a cebola. Hai do Allo nunca cheo do Allo fora. Pero esta copla chegou aos nosos días. Incluso o contacontos San Martín, pois dixo que ia recoller no Allo, que ia escoitar. Eu nunca escoitei cantar, pero isto chegou ao século XXI máis localista, que cantaban os mozos do Allo cando iban de parranda. Son do Allo, é da cebola, son do Allo, nunca é o do Allo fora. Ben, a glosa completa téndela en Zas polo miúdo. Byron, as primeiras atestacións do século XIII, mira que antigos outros. Século XIII, Petri Dictos de Baio, Pedro Pérez Dito de Baio, xa sabedes que o apelido daquela tomábase co nome do pai, o pai chamábase Petrus, polo tanto, o fillo de Petri, de apelido. Rodericus Petri de Baio, xa veredes que a grafía de Baio andaba Vs, Bs,
Isto ata o século XVI, e gregos e latinos, pois, de un lado para outro. Hipótesis. Badius, antropónimo latino, suposto posesor destas terras, xente tan importante como Benedito Pidal apoia esta hipótese, Moralejo Lasso, que tamén era da Universidade de Santiago, o noso erudito local Francisco Romero Lema, licenciado en Filosofía e Letras, e Pablo Martínez Lema, que tomei bastante da súa tese doctoral, que ele era de lá de Lugo, pero a nai creo que era de Problema, era da zona de Cabana, creo, 2010. E o propio Martínez Lema tamén pon badio como adxetivo latino procedente do indoeuropeo do que falou Antón, badios, que significaría marrón, cor da castaña, que supón unha remota relación etimolóxica con baíñas ou do topónimo Soneirán. É dicir, que a mellor as terras primitivas de Baio por tiñan esa cor marrón, non? Bueno, lugares de Baio, Agreanos, Baio Pequeno e outro replicante. Outro replicante, pero non de Baio Grande. Baio Grande inventou no alguén, pero o Romero Lema decía que non existía, tiña toda razón. Porque, decía él, nadie di, escribía en castelán, voy a Baio Grande, porque non se sabe onde empeza onde acaba. Voy a Baio. Bueno, ele escribía en castelán, a Baio. Non está no nomenclator Baio Grande. Algúnas guías ou poño en internet, pero están equivocados. Pero é replicante. Se vai pequeno, o meu amigo Ramón Romar de Forneros, hai aquí parentes deles que me informou bastante, que é un señor de 85 anos que tamén é estudioso da historia da súa familia, pois para el di que eso de Baio Grande que o crearon os de Forneros porque viven a 3 kilómetros, entón primeiro atopan a iglesia onde está Baio Pequeno e o resto xa Baio Grande. Bueno, é unha broma. A Braña, Cacharosa, Campo Rollo, o Chamberín, que o mellor ven de Madrid. Quen sabe? Forneros, aquí temos representantes da fonte que fixeron un traballo de microtoponimia, está por aí Romar, os Romares. Pedisqueiras e súa Agra, que é un topónimo moi bonito. Bueno, vai máis ou menos 1935, a primeira parte, aquí, seguimos aquí, penso millor. Estes serían os lugares de Baio vistos desde a Piroga. Aquí a Piroga chega hasta aquí, que pertencemos ao Concello de Vimiancia, a parroquia de Bamiro, e temos a feira chamada de Baio. Bueno, os lugares, empezando polo Monte do Castelo do Vallo, que é detrás, Forneros, que queda a 3 kilómetros, Baio Pequeno, onde está a igrexa, o Chamberín, que é isto, que é onde naceu Enrique Labarte e Jorge Mira. Bueno, Enrique Labarte os carballos da Botica, quedan por aquí. E o Campo do Rollo, que aquí non ten, porque estes son... Bueno, o Campo Rollo sí que existía, que seguramente houve unha picota aquí, e a Cacharosa queda por lá. Baio, estas casas son novas, etc. Ben, aquí, xa despois de 1954, que se fixeron as escolas Agra Regueiro. E se pasades por aí, veredes que pon escolas Agra Regueiro costeadas por el pueblo. É dicir, o goberno de Franco tuvo que reconocer que non puxera unha peseta. Foi o povo, os emigrantes en Buenos Aires e os daqui. Bueno, aí está unha foto máis moderna, e pasamos. Vai a poboación de máis habitantes, 1200 e pico, e pasamos a Brandomil, topónimo con gran zona literaria polo valente Brandomil, que trata Pondal, que era un suposto guerreiro celta, e o arqueolóxico. Aquí temos o arqueólogo Alino Gorgoso, o arqueólogo actual de Brandomil. Houve excavacións en 2007-2008 de Juan Aveiro e agora de Lino Gorgoso e Vigo na actualidade, que descubriron esta trama de calzada e tamén están excavando na zona chamada Pedra do Altar, un nome ben evocativo, onde descubriron unha domus. Unha domus ven sendo algo así como unha casa de patricios, de ricos romanos.
Por lo tanto, son excavacións moi importantes as que hai que facer caso, porque entre os dous, as dúas etimoloxías, pois hai que ter en conta a mellor a latina. Son estas, bueno, a popular, entendín os habitantes de Brandomil, que ven de Brando, tampouco hai que despreciar as etimoloxías populares. Ven de Brando porque para asentar as casas non atopaban o firme, porque claro, aí están, moitas das casas están construídas sobre restos romanos, que ven sendo este poboado máis occidental do imperio. Xa podemos presumir de algo. Bueno, viría de, como dixo xa Ana, dun suposto antropónimo Brandivirus, composto de brand espada, mereis virus célebre. Eso decíano en 1976 os filólogos alemáns Joseph Pille e Dieter Kremer. Ou de Grandivirum, Glandomiron, unha posible mansio ou parada de postas da vía 20 per Loca Marítima e Braga Astorga do itinerario antonino no século III. Per Loca Marítima quer decir que era unha vía máis arrimada a chegada á costa, que hipotéticamente viría por aquí. Hipotéticamente porque ainda hoxe en día non está perfilada, cada investigador ten unha cousa distinta. Pero bueno, este mapa fixo precisamente Roberto Mouzo a partir dos datos de dous arqueólogos, Caamaño e Naveiro, que, bueno, se viñan a Brandomil por algo, porque aquí había minas de ouro, de prata e de estaño, e hoxe en día hai prospeccións. Esperemos que non atope terras raras que nos impade entrar. Bueno, iría a Brigantium, e despois a Lugo e despois a Astorga. Bueno, Moralejo foi o defensor desta tese, un ano despois, justifico, por simplificar, que é moito máis complexo, un caso de confusión por equivalencia acústica das consonantes iniciais G e B con posible influencia de nomes germánicos en Bran. É dicir, o G de Grandivirum está bastante próximo do B de Brandomil. Pois, unha das hipóteses. Ben, se fose Grandivirum, pois ainda hai que ir a estes hai que ir aos idiomas indoeuropeos. Céltico, por exemplo, sería Glannos ou Glando, que significaría beira, Mir, hidrónimo prerromano, que significaría augas tranquilas, por lo tanto sería un lugar de augas tranquilas, en calma. Bueno, a non ser agora que hai enchente, o Xallas vai bastante en calma por esta zona. En resumo, sería un Glandos, Glando, máis Mir. Mir tamén está a etimoloxía de Mira, por exemplo. Grandivirum, na época medieval, o topónimo é Brandimir. No século XII, XIII, XIV, e Brandomil do XV en adiante. Estes son os lugares, que non imos entrar neles, que teñen Brandoñas, que é o topónimo irmán. Non se sabe, non se sabe, pois eso pusemos se produciría dun glán, eso non está aprobado. O que sí está aprobado por, según Martínez Lema, que a terminación onia ou onias descartase a orixe xermánica e intégrase na prerromana como Baroña ou Oroña. As terras desta parroquia, bueno, sabedes, están mañá Frosallas e o Cola Ferventa, Asulagou, o Barral, o Pejo, Vilanova e Vilarcobo. Pero están estudiadas aquí tamén. Brandoñas xa dixen que non hai ningún lugar que se chama así. Bueno, hai as interpretacións antiguas, hai outro Brandoñas en Tordoi, Brandoñas de Río, Brandoñas de Baix. Por lo tanto, este documento Blandonia seguramente é de Tordoia, porque ven do tombo. O tombo significa colección de documentos do Mosteiro Sobrado. E para o Dezás, sí, aparece no medieval Brandonia, séculos XII e XIII, e Brandonia, séculos XIII, XIV, XV, sobre todo cadeas onomásticas. Posiblemente houve influencia mutua entre Brandimir e Brandoñas na época medieval. E aquí está a igrexa de Brandoñas no lugar da Gris. Da Gris porque é unha evolución de eclesía
de galego é igrexa, e aquí pronunciamos, relaxamos o grixe, e acabou dando grixe. Bueno, son os topónimos tamén. Daqui, Carreira, este está claro, topónimo viario, porque pasaba o importante camiño por aquí, que é citado aquí neste documento de 1176, en latín, Santum Jacobum de Carreira, e Surdiz en Corestanco, Xordins. Carraria, ou Vía Carraria, derivado de carro. Ben, e aquí tamén, bueno, aquí temos o bico de Meda, pero tamén está estudiado a perfecta Meda, é dicir que responde á orografía. E aquí está o lugar de Pedra Maior de Carreira. E descubrimos tamén de por que se chama Serra de Santiago, o que lle puseron oficialmente. Ás veces pensamos ingenuamente de que Santiago queda cara alá, pero cara alá 50 km, por lo tanto é imposible. É porque, isto dixeron os especialistas aí do Navazo, non sei se ti, Ana, que hai moitos lugares onde toman o nome as serras do patrón da parroquia máis próxima. Por lo tanto, o de Serra de Santiago ven do patrón de Carreira, aínda que o bico de Meda está en Gándara, pero está tamén o acouco de Carreira. E, por lo tanto, Serra de Santiago tamén lle chamamos bico de Meda, Serra do bico de Meda. Gándara queda ao lado, que é o parroquia de Evaristo, e en galego, sobre todo, un terreo chan é pouco productivo. A orixe a palabra tamén perdese no tempo, un dos topónimos máis antigos que temos en Galicia. Pois, no precelta, Ganda, acumulación de pedras, máis sufixo prerromano ara, con valor abundancial. Bueno, a igrexa Casa Reitoral é donde só hai a igrexa e a Casa Reitoral, neste lugar. Por lo tanto, en orixe sería Ganda máis Ara, terreo onde hai moita acumulación de pedras. Todos os gándaras que conocedes, pois, operan así, non? Como vedes, Gándara é unha parroquia moi grande e ten 3 lugares do outro lado da serra, que son Budián, Parga, que tamén falou Antón, seguramente relacionado coa auga, e Vilar Ramilo, que é un nome xermánico, clarísimamente, como Ramiro, de aí tamén ben Ramiro, non? Vila Estévez tamén nos dou moito traballo por, bueno, eso non imos poñernos aquí. Sobreira, que sería un fitotopónimo. Aquí hai poucas sobreiras neste. Existe tamén un topónimo un pouco complicado pola geografía e tamén pola súa orixe. Tamén nos estudiou aí o amigo Cabeza. Lamas é unha palabra tamén antiquísima, de orixe latina, relacionada con falar Veneto-Ilirios ou coas linguas célticas, é un topónimo referido a lugares húmidos, como é o caso. A parroquia de Lamas é moi chan, basta que chova un pouco e agora estará como está agora, como está esta foto, porque se inunda con frecuencia no inverno, cando se desborda o río. Dentro de Lamas está o topónimo Andragalla, que nos dou bastante traballo, ainda así non lle atopamos solución. Que a xente pronuncia Andregalla, aquí. Pero a toponimia, a documentación, pois casi sempre con A non ser esta atestación, esta de 1760, como vedes que pon Andregallo, non Andregalla. E 4 anos despois poñen Andragallo. Bueno, dou bastante que facer. Incluso recorrimos ao reino de Navarra, porque hai antropónimos do reino antigo de Navarra que non sabemos como pronunciarían, Andregaila ou algo así, pero incluso preguntamos a investigadores navarros ou vascos. Loroño, outro de orixe desconocida. Hai un Logroño en Bilbao, pero é unha casualidade. Tamén hai Logroño, non ten nada que ver. Ben, hai o máis parecido é Leroño en Rois, documentado nos séculos XII e XIII, como Nederonio, o de Rois. Por lo tanto, é posible que as orixes de Leroño e Loroño estean emparentadas, raíces net,
creo asociados ao significado de enlazar, atar. No tocante a Loroño, no caso de dun étimo con N inicial, é probable que estea en relación co latín nodus, que significa no, e sería un topónimo viario. Cerca teñen Forcadenda, que sí que é un topónimo viario. E o visitador Jerónimo de Loyo escribe Santiago de Noroño. Este Jerónimo de Loyo é moi conocido porque foi visitador que en 1607 por aí visitou todo o arcebispado de Santiago e describe os habitantes dos lugares e todo o demais. Ben, faise moito caso. En Loroño está Santiago, as tres tempos antigos do século XVI, e aquí tendes unha prova de que aparece Beizana nos documentos e non Baizana. Por lo tanto, é unha justificación, e non é o único documento. Hai varios. Aparece Agra de Beizana. É unha foto de Romelle do Monte Opeón, mellor dito. O Monte Opeón, aquí está Romelle, onde hai un pazo, e aquí está o lugar do Opeón que incorporamos. E abaixo a Verbia, que este é de Santo Adrián do Castro. Mira, un topónimo claro. Mira, considérase hidrotopónimos con significado de augas mansas vinculados á raíz céltica mei, o corni que citou antes Antón. Rosa Pedrero Torpón para Virón, derivado de meiros, que significa tranquilo en calma. Recordade que o Mir tamén aparecía en Grandimir, en Grandimirum. Por lo tanto, aquí temos o curso do río Mira. Desde logo por aquí vai tranquilo en calma, ainda que Serafín, que vive en Ventoselo, non, Ventoselo non, creo que hai algunha ferventa, pero por aquí van tranquilos. Mira, tamén aparece o topónimo Follente, que foi parroquia, pero foi incorporada a parroquia pequena, incorporada a Mira no século XIX. Bueno, isto poño, ben conocedes que estivo, bueno, porque xa falamos deso. Este é o cadeno de campo Domingo Fontán, que estivo en Follente unha semana, o 15 de decembro de 1823, que iniciou prácticamente, bueno, fixera probas antes, pero iniciou o percorrido para a costa do mapa, a carta xeométrica de Galicia, a partir de Follente, porque aquí tiña un pazo o seu correligionario liberal Antonio Loriga, un pazo que é o que vemos aquí. Bueno, este é o que queda, non é o pazo original, só quedou o escudo, porque fixeron unha casona e non sei que lo vi. Pero, últimamente, vedes a preocupación que ten este Concello para a cultura, en xaneiro de 2024 inaugurouse unha placa conmemorativa dos 201 anos, porque non pudo ser 200, da estadía de Fontán en Follente. É esta placa. Bueno, Fontán tamén, no seu caderno de campo, tamén pon a toponimia da época. Pon os topónimas no seu mapa, moi castralizados, certo, pero el ponos. Muiño, un topónimo transparente, latín molino, dá nome a esta parroquia, pero non nos leva a ningún lugar. Non obstante, a pesar de que non estir como lugar, Moiño aparecía nos mapas máis antigos de Galicia, de finais do século XVI e principios do XVII. O período Muiño máis leva moitos portadores, entre eles aquí o alcalde. Aí está, Moiño. A que era debido? Era debido que estaba o couto de Muiño, de señores moi importantes. Tamén aparece Saz, como vedes por aí, depois falaremos de Saz. Aparece Saz, Lamas tamén, porque era unha casa, os Lamas foi unha casa nobre moi importante. Depois, por matrimonio, se acabou entrocando con grandes de España, os Camaños, os Soutomayor, etc. Pero a orixe deste Lamas está aquí en Tasa.
E, afortunadamente, non se conserva ningún escudo. Diz que tuvo escudo a casa, pero non se conserva. Bueno, sigamos. San Cremenzo de Pazos. Empezamos, é un dos 4 axiotopónimos que dan nome a outras tantas parroquias, como son Santa Xía de Roma, San Martín de Meanos, Santo Adrián do Castro, que é un axiotopónimo. Bueno, vamos a fordir aí o vocabulario. É un pendo grego agio santo, topos lugar e onoma nome. Un nome de lugar que debe a súa orixe a un santo ou unha santa ou a cultos religiosos. É distinto de advocación. Todas as parroquias teñen isto insisto moito. Ana, todas as parroquias teñen unha advocación, un santo. Pero é que estes axiotopónimos hai que nomealos polo santo. Por lo tanto, aquí, a pesar que os de fora decimos vou a misa a Meanos, os dali din vou a misa a San Martín. É así, non? Clemente un deles. Clemente un deles, por unha parte, era un nome romano, e por outra, da mesma maneira que Vicente deu en galego a variante Vicenzo, Clemente tamén creou a variante Clementium, do que saíron formas populares históricas como, por exemplo, Cremenzo. Os lugares, este é a ponte Bao do Sal, que tamén metín en Fonduras con ela, que é San Cremenzo, e aquí axudoume o xornalista Santi Garrido, porque a súa avoa, como decía a súa avoa, e ao final concluímos en que era Bao do Uzal ou Ba de Uzal. É dicir, Bao é un lugar onde se pasa a pé un río. Uzal ou Uceira. E de feito, a familia de Santi Garrido ten ali un terreno de Uceiras. Bueno, tamén preguntando aprendes. Bueno, San Cremenzo de Pasos, en Cedilla, incluso en Castelán, xa no século XVI, permaneceu durante o século XVI e XVII. E a forma popular chegou nos nosos días, e xa que falamos da avoa de xornalista Santi Garrido, non veo, non? Oxe, non veo. Nacida en 1928, iso dixo un bo santo. Dicía San Cremenzo e viu-se obrigada a cambiar na escola, mesmo na fala polo San Clemente oficial. Así se escribe a historia. Moitas topónimos, moitos nomes foron cambiados e non, é que lle puso, eu que sei, Sabela, a filla, está de moda. Non, Sabela, un nome, era un nome tradicional. O que se cambiou foi por vosotros, non? Ben, aí vedes atestación nos libros parroquiais, San Cremenzo de Pasos, coa Cedilla, que tamén utilizou o castelán. San Martiño de Meanos, outros axiotopónimos, aquí ten a particularidade de que a igrexa está nun lugar e Meanos está a 3 kilómetros. Eso non é habitual. Por lo tanto, a igrexa sí que está en San Martín. Ese lugar chamase San Martín. E Meanos queda a 3 kilómetros. Martinos, pois é un nome latino que ven do Deus Marte. Mira por onde ven un Deus pagano, pero seguramente veu por San Martiño de Tours, na actual Francia. Meanos incorporouse en tanta tardía, a final do século XV, principio do XVI, seguramente ven o plural do adxetivo latino mediano, que significa no medio, mediano, frío en terreo, e o esperado sería Meáns, pero non se dá, non aparece Meáns. Eu só atopei o Meáns en Quintáns Meáns, que agora tampouco existe. Aquí está Sinda Cundiz, que ben sabe onde queda Quintáns Meáns, que é onde vive ela, pois porque, bueno, este cura liberal do que eu investiguei e teño escrito bastante, di que naceu en 1766 en Quintáns Meáns, pero hoxe en día o Meáns perdeu, só quedou Quintáns ao lugar de abaixo. Ben, agora non imos entrar no cura liberal se non saímos daqui. Atestacións de San Martiño de Meanos e que astendes. Bueno, arriba Santo Adrao do Castro.
Hai que esforzar a vista. Adrao do Castro. E San Martiño, aquí están a abreviatura de Vianos, pero noutros lugares ven coa forma plena. Bueno, están lugares. Santa Xía de Roma, outra curiosidade. Santa Xía de Santa Quequilia, do galego medieval do Santa Cecía, seguramente Santa Cecía, e por outro palabrón, por aploloxía, deu finalmente Santa Cía ou Santa Xía, esta última grafía debido ao seu imperante da zona. A aploloxía é omisión anómala dun son ou dunha sílaba na pronuncia por causa da súa semellanza ou igualdade con outra contigua. Exemplo, traxicomedia en vez de traxicocomedia. Exía, por sesía ou cecía. Elixiuse unha sílaba. Outras zonas de Galicia tamén houve o mesmo fenómeno, e Doucilla, no Valadouro, ou Icía, na zona de Narón. Agora hai moitas icías, incluso pandeireteiras. Pero tamén permaneceron as formas plenas. Ben, como vedes, atestacións medievais no século XIII, ou XII en latín, tamén en latín, Santa Cecía de Soneira, en galego, final XIII, principio XIV, e Santa Cecía tamén en galego sin date. Como vedes, o complemento, o apelido de Roma non aparecía. Non aparecía. Eu pensei, en base a outros estudos, que o de Roma viñalle polo Concilio de Trento, onde houve un movimento moi purista de xeito de poñerlle nomes que foran verdadeiramente santos. Por exemplo, se conocedes os ángeles de Brión, antes chamábase Santa María de Perros. Santa María de Perros. Pero houve un arzobispo que dixo, eso nome non pode ser. E cambiou artificialmente a Santa María de los Ángeles. Os ángeles de Brión ten ese orixe. Indo en día hai lugar de Perros. Perros que están relacionados coa pedra, non ten nada que ver co can. Pero eu pensei que sería tamén porque ese cambio foi na época do Concilio de Trento, que rematou en 1563. Pero aquí o pariente aí de... Ora, salte un nome, como é? Rocío Romar, non me saliu todo. O Ramón Romar, que ten 85 anos, vive en Madrid, e non pude vir, pero mandouse o libro, pois que investigou moito na súa familia, pois mandoume este documento, cando lle mandei. E resulta que o de Roma xa aparece en 1548, antes do concilio, por lo tanto fastidiou a teoría. Pero bueno, eu arreglo, bueno, aquí tendes, non? Ademais, é un documento atado en Baia, que non debe ser. Santa María de Baia. 1548. Está aquí, Santa Cecía de Roma, con 2 R's. Bueno, a ortografía do castelán, hasta o século XIX, valía todo. Porque hai algún que pensa que o galego que inventamos agora tamén. Bueno, tamén comprobades que o galego existía na época medieval. Grandes señoras e grandes señores remataban, facían os seus testamentos en galego. Bueno, o de Roma xa aparece a partir do mediados do 16, pero non con moita anarquía, hai de todo. Sicilia, hasta se escribe Sicilia. Bueno, o segundo elemento Roma explica unha investigadora de Vigo, de Vigo, que dicía Moreiras do seguinte xeito. O segundo elemento Roma forma parte do axio topónimo, isto é, do nome da santa, como cando se di Santo Tomé de Aquino ou Santa Rosa de Lima, que vai todo xunto, non? Bueno, eu tamén reparo a miña idea inicial polo espírito da contrarreforma, que Trento é unha consecuencia da contrarreforma. Para a reforma luterana, que expulgaron a Lutero, despois vería o Concilio de Trento, pero ven tamén un espírito de purismo. Por lo tanto, esta santa que a xente xa seguramente denominaba Santa Xía ou Santa Cecía, non lles parecía unha santa normal. E había que poñerlle un justificante. Entón, cando fan un retablo, que ademais é de pedra, sei que é do 1715, porque investiguei nos libros,
por un canteiro. É moi difícil fazer un tal papel. Bueno, ponse a santa coroando o retablo con un instrumento musical, é dicir, dando para que se soubese que era unha santa normal e non unha bruxa que inventaron os baisanos, non? Pois eso, Santa Xía, que día non, a xente. O que non sei se na igrexa lle chama Santa Xía, pero o lugar sí, o lugar de Santa Xía, por digo todo o mundo, polo seseo. Santo Adrián do Castro. Adrián, bueno, un nome da igrexa, bueno, o do Castro, por qué? Por lo monte do Castro, que non está habitado, obviamente, pero estivo habitado. O Castro, ben sabedes que é un pobo, este é do Castro Borneiro, aquí, o Castro estaría aquí, creo que son pedanal. E a igrexa está aquí abaixo, e o lugar tamén, por iso é Santo Adrián do Castro. E a xente, cando se refire ao lugar, e a parroquia digo a San Adrián, pero en realidad digo San Adrián, o demais non. Bueno, este vería do latín Adrianus, que sería con H, despois ao pasar ao italiano perdiuse o H, que valen as dúas, con H ou sin H, conocida de Adria, unha población ao lado da beira do Adriático, de aí o nome do mar Adriático. Por lo tanto, aí temos atestacións do Castro, mirad, Santadrao tamén, Adrán, que era o esperado, Santadrao do Castro, que era destes anos. E Adrán debía ser o resultado esperado na lingüística, só hai lugares, bueno, están aquí, Santo Adrao do Castro, etc. O sea que no seminario non nos peñón por capricho, senón porque comprobamos que efectivamente, incluso no catastro de Ensenada, que en 1753 traduciron a castelán de El Castro ou del Castro. Por lo tanto, a restitución oficial sería a proposta Santo Adán do Castro. Total, só tendes que no concello de redondear yo todo e xa está solucionado. Pilar, xa imos rematando, Pilar, aquí será atenta Tania, un nome común é moi habitual na toponimia galega, a forma latina Pilare, aquí hai que ler con doble L, nome latino de Pila, tamén hai que ler con doble L, non Villa. Explotación agraria alrededor dunha casa de campo, granxa agrícola dun señor importante. A finais do primeiro milenio, Milar empregouse co mesmo significado que tiene en latín, pila, granxa, explotación agrícola. Hoxe en día, un pilar é unha pequena agrupación de casas e así mesmo un conxunto de casas de labradío pertencentes a varios donos. O topónimo Vilar, a forma máis antiga, mirade como escribiron, con B incluído. Moi castralizado nesa época, Villar, catastro Ensenada tamén, e incluso catastro Ensenada hai contradiccións. San Pedro del Villar, en cambio el puente de Vilar sobre el río Vilar. Ben, bueno, dedicado a Vilar, esta ponte antiquísima por lo que pasaron as tropas napoleónicas en 1809, e tamén a de Saconde. Saconde, Sandrexo, xa que estamos aquí, e non nos tendemos, foron lugares de... Ainda non atopamos unha orixe certa, nin a Saconde nin a Sandrexo. Pilar sí, sabimos Artón posiblemente tamén, que quizáis como artesa, como di Cabeza. E Zas, bueno, como xa o último, vou tomar un pouquinho. Pero tamén é das máis curiosas, non? É das máis curiosas. Zas, hai 3 Zas en Galicia. Bueno, Zas parroquias. Zas de Rei, San Xiao, a vocación, na terra de Melide. Zas San Mamede, no Val de Barcada, e Zas Santo André, na terra de Soneira. A primeira proposta antropolóxica tamén procede do alemán Joseph Pilz, en 1989, que procedía do xermánico sala, pazo, residencia principal. Esta sí é a orixe certa de Zas de Rei.
pois regístrase en latín Santi Giuliano de Sas de Regue, del século XII, e Santo Giuliano de Salas Regis, 1225. Pero pensouse que tamén era a orixe do noso Zas, pero a documentación medieval pois vai nos levar ao contrario, a outro camiño. Esta etimoloxía aplicouse aos outros dos Zas galegos, pero a documentación medieval demostra que non pode ter a mesma orixe, pois nos outros dous casos deron Saz, seguramente pronunciado Sas. O barcalés aparece como San Mameto de Saz en 1208, e o Soneirán con todos eses antropónimos, é o que se chama unha cadea de antropónimos, é dicir, de homes, de persoas, mellor, homes e mulleres, que eran en orixe, seguramente procedía a súa familia do Zas, Saz. Joanes Petri de Saz, en latín, Afonso, Fernández de Saz, Gonçalves de Saz, Xoán Gonçalves de Saz, e a súa filla Leonor Gonçalves de Saz, 1334, e así mesmo o nome da parroquia, Santo André de Saz, duas veces en 1390, o nome da parroquia. Aquí vemos algunhas atestacións en latín, arriba vese bastante claro. Joanis Petri de Saz, Joanis Petri tamén de Saz, e o Afonso aparece por aquí, Afonso Joanis de Saz. E aquí poño por curiosidade, porque debe ser o primeiro retrato, o suposto retrato dun antropónimo do século XIII, que é esta señora, que é famosa polo seu testamento, que fixo en galego en 1334, que aparecen moitos topónimos daqui, da zona de Xallas, da Costa da Morte, vamos. E o suposto retrato, poño por curiosidade, aparece nunha capela, bueno, agora é un tímpano dunha capela que retiraron para o Museo da Catedral, podedes ver, eu fixo esta foto no Museo da Catedral e que me chamou a atención. Pero esta señora é tan importante na súa época que conseguiu do arcebispo Berenguer de Landoira facer unha capela moi cerca onde hoxe en día está o Pórtico da Gloria, que non é moco de pau. O seu home Ruisoga, según parece, fora pertegueiro maior da terra de Santiago. Bueno, eu poño por curiosidade porque debe ser o único suposto retrato, está morante, lógicamente, nunha epifanía, é dicir, a adoración dos Reis Magos, aquí San José, aquí os Reis Magos asoñados, e o neno ia verse, non? Pero é curioso que teñamos un retrato dunha testamenteira do século XIV. A segunda posibilidade, que é de Paulo Martínez Lema, que fixo a súa tese en 2010, da que foi dirixirlle a ti, dirixirlle a Antón, precisamente, Antón Santa Marina. El, en vista desta documentación, propón que procede do fitónimo latino salix, salgueiro, fitónimo, un nome de planta, de vegetal, pero non da forma derivada salicario, que deu salgueiro en galego, senón do acusativo latino salique, que deu un castelán salce. Non quere dicir que proceda do castelán salce, que se entenda ben, simplemente que houve dúas formas derivadas, así como Clemente, tamén ha habido formas, un para Clemente e outro para Crebenzo, non? Ben, pois está a caída do el intervocálico de un galego Saz, en época medieval tamén Saz con dous Saz. Hai unha batalla histórica, na miña calidade de historiador, que é a batalla dos Salgueiros, que se deu no Imperio Romano no ano, creo que 370, na desembocadura do Danubio, e consta como a batalla de Af-Saliques, ou sea que estamos emparentados con a historia romana. Bueno, como vedes, nos mapas máis antigos aparece Saz, de Fernando de Ojea, el Regno de Galicia,
E tamén outro posterior, non é o único, tamén parece moinho, como sempre aparece Brandomil, claro, a ponte Brandomil nunca falla. Lamas, Vivianzo, Porto, etc. Aí temos as atestacións de Zas. Desde os séculos XVI, XVII, o primeiro terzo do XVIII foi Zas, Saz e Sas. San Andrés de Saz, 1556, Coutos de Saz e Brandomil, e La Torre e Palacio, escrito en castelán, de Saz, 1561, La Casa de Saz, de Loio escribe Saz para o Soneirán e Saz para o Barcalés, e nos libros parroquiais Santo Andrés de Saz. En todos eses, ademais eu, como na miña tese entraba a Saz, revisei os libros de fábrica de punta a cabo, e fun apuntando os topónimos que aparecían, non? Menos, bueno, é un que afortunadamente o recuperei. Ben, e aquí vedes a porta onde eses libros, a portada onde eses libros, o libro da cofradía do Sacramento de San Andrés de Saz. A partir de 1727 empeza a aparecer a grafía Zas nos libros do arquivo parroquial, tímidamente. E vaise sinalizar o cambio a grafía actual a partir da década 1740, 1750, pero con certas resistencias. E aquí entra un documento que eu apuntara a miña tese rematei en 1991, o seguidor da miña tese temolo aquí, que a presentou aquí a finais a Félix Neira, que presentou tamén en galego de Historia de Arte sobre o arquipelado de Seaia. Bueno, eu apuntara a curiosidade de que aparecera o topónimo de Saz escrito nun libro de visitas, San Andrés de Sauces. Este é o documento. Está aí abaixo. Pero ímolo ver. O libro de visitas é que un importante eclesiástico, neste caso o arcebispado, periódicamente van visitar as parroquias a ver como funcionan, porque os curas naquela época pois podían ser moi descuidados, ás veces deixaban as partidas sin cubrir, etc. Por lo tanto, era unha especie de vigilancia que se facía dentro do arcebispado. Mandaban un eclesiástico de postín para visitar a parroquia. E di isto así, vou ler casi todo. Na feligresía de San Adrián do Castro, unha vez máis, é iso que ven de Santiago, a 31 días del mes de maio de 1745, don José, a evolución do nome José, pronunciábase con PH e dicir con F, José é un nome que entrou tardíamente. Francisco Rosado de Quiroga, canónigo magistral de la Santa Iglesia del Señor Santiago, visitador de este arzobispado por el ilustrísimo señor Deán y cabildo sede vacante, continuando su visita general para hacerla personal de la iglesia parroquial de San Andrés de Sauces. Por hallarse su merced ocupado en otros negocios tocantes esta visita, subdelegó en su jurisdicción en don Francisco Ibarreta de la Plaza, arcipreste de este partido, que acompañado del infraescrito escribano pasó a visitar dicho sagrario, etc. Bueno, por que poño estes tres? Porque non teño claro que dos tres foi o que escribiu o de Sauces, o de Sauces, ainda que teña a miña teoría. Aí está, querer a vela máis cerca, San Andrés de Sauces. É dicir, algún destes tres eclesiásticos que participaron na visita tiña claro o étimo latino do topónimo, de Salix, acusativo Salicer, e quiso deixar constancia que o novidoso Zas que se estaba impoñendo nos libros non era a forma correcta, é dicir que era unha persoa culta, ilustrada. É algo complicado saber que foi o autor. O pargo non foi, pois xa levaba anos con a novografía. O visitador, Losada e Quiroga, delegara a visita no arcipreste, Francisco Ibarreta, e ao final temos o escribán, que é o que redacta. Bueno,
eu supoño que sería o visitador, ainda que o escribán, porque o escribán está ás ordes dele, é o que firma, o que asina o documento. Supoño que un coengo magistral da Catedral de Santiago pois dixo, pon San Andrés de Saltes. É unha suposición, obviamente. Bueno, esta atestación reforza a hipótese de Martínez Lema de que a orixe do topónimo está no acusativo Sálix, Salgueiro. Incluso hai dúas poblacións, unha en Guadalajara, que é Fuente del Saz del Jarama, que eles reconocen que Saz procede bueno, antigo Sauce, de que houve un Sauce correo. É dicir, de Sáliken acabou pasando primeiro a Saz coa caída do L intervocálico. Bueno, en galego é característica, no portugués, claro, a característica da caída do L é do L intervocálicos, cando pasa o antigo galego. Dous Saz e despois Saz ou Saz, eu penso que sempre se produciu Saz. E a partir de 1740-50 Zas, tal vez para fuxir do Seseo. Estaba nunha zona que temos a Paco Martínez Rey, que foi o autor de Trosía do Galego, tamén da fronteira do Seseo, da Feada. Pasa por aquí por en Bergantiño xa non hai Seseo, polo menos o Seseo de explosivo, non? Explosivo, si, agora rápido, explosivo, así en toda, que non é final, non é final, si tamén en Bergantillos, pero que se dá en todas as partes da palabra. Bueno, por fuxir dos deseos, seguramente. Bueno, o núcleo primitivo de Zas non é este que está ao lado da estrada xeral de Santiago a Camarillas, porque esta estrada acabouse de facer en 1898. Por lo tanto, o núcleo primitivo é este. Este é o río de Zas. Por lo tanto, é o lugar donde que está entre a igrexa e o río de Zas. Aquí está a igrexa que, hipotéticamente, construíuse en 1540, pero creo que había outra anterior. Esta é a zona histórica de Zas. Vese ben que son as casas máis antigas. E aquí queda o que debe ser a torre e palacio de Saz, que conserva o escudo. Aquí está o escudo dos lamas, ademais. Por lo tanto, esta ademais é unha zona húmida onde medran ao carón do río de Zas moitos salgueiros e outras árbores de ribeira fluvial, e salgueiros e outras árbores de ribeira que prestan a Cubillo a festa da Carballeira, este xa famoso Festival Folk Internacional que os pasados 8 e 9 de agosto de 2025 conmemorou os seus primeiros 40 anos de existencia. E con isto remato. Bueno, e para rematar o acto, ten a palabra o alcalde do Concello de Zas, Manuel Muiños Pasandín. Bueno, vou subir arriba porque xa estaba cansado de estar abaixo, todo con subo arriba. Pero, nada máis, brevemente para, agradecervos a asistencia a esta presentación, agradecer, obviamente, a RAC, a Real Academia, que nos deixan a participar na edición deste libro, e somos un dos 13 afortunados, a verdade. Se nos chega por la orden alfabético, pois non o veríamos, non? Pero, bueno, somos un deses 13 afortunados. Pois, a verdade é que vai a poder convocatoria teso. Non te queixarás. Non te queixarás, non? A verdade é que tiñamos uns pinchos aí para o remate, pero, claro, agora vai ser pinchiños, porque esperábamos moito menos xente, a verdade. Entón, agora, que decir, non dar as grazas a
a Xosé María polo traballo que está facendo, non só por este libro, sino por Zasa polo miúdo, que tamén hai Avaristo que está, que foi tamén autor dese mesmo libro, pero por todo o traballo que leva facendo máis alá do noso concello, de toda a comarca de Soneira, pois descubre ou fainos descubrir toda a nosa historia, que é moi importante que a teñamos presente, porque, bueno, un debe de coñecer a súa historia. E como falabas antes tamén, curiosamente, pois enlazámoslo tamén, isto ao final é historia, e enlazámoslo tamén coas excavacións que estaban facendo en Brandomín, bueno, pois ligou un pouco as dúas facetas, e tamén ligadas co esforzo que está facendo o propio Concello de Zas, ligando tamén coa edición de libros, coa promoción e co coñecemento da nosa historia, e tamén coas excavacións que se están realizando aí en colaboración tamén coa Fundación Brandomín, que creo que anda por aí pola... Pero desde Madrid, bueno, xa é vir desde Madrid estes tempos e chegar a tempo, pois é unha verdadeira proeza, pero bueno, grazas a todos. Agora vamos vos a repartir un libro para cada un, tamén por cortesía da Real Academia Galega, que se queredes pois podes repartilo tamén, que quede claro que tamén coa vosa un agasallo, e despois, pois, se queredes pois que aquí o autor pois vos asine ou voladique, pois está, supoño, disposto, verdad? Está disposto a facelo, Entón, nada, agradecervos a vosa asistencia e que sepades, ademais, que este libro se pode descargar, tenémoslo nós a disposición tamén na web para poder descargalo, e tamén se pode descargar nas páxinas da RAC, e non se pode comprar, e tamén nós témolo como agasallo institucional no propio Concello. Nada máis, moitas grazas.